Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Estou aquí con Francis Queijo. Moi bons días, Francis. Moi bons e fríos días. Moito frío. Están vostedes en Sempre en Galicia, domingo 28 de xullo, audición do Patronato da Cultura Galega que conta co apoio do Goberno da Xunta de Galicia. Empezamos. Chama Muñeira do Areal. Patria galega debería de ser un día de fe no porvir, na forteza da raza, da lingua, da fala de falar, de entendernos entre nós, para deste xeito entendernos co mundo. Preguntadelle as pedras lascadas dos nosos ríos, os vellos castros, as mámoas das gándaras, os outeiros erizados de vellos carballos, as aldeas e lugares cativos, agochados entre os séculos, as costumes e as vellas costumes. Preguntádelle se é certo que Galicia existe e se dentro dela vive unha alma, se a súa fala é a expresión dunha cultura milenaria. Ha de contestarvos con un forte e estridente sí. Pero se endereitades a mesma pregunta aos galegos desleigados que só teñen por altar o seu ventre, diravos que non entenden o que lles dis. Esos son os que veneran o alleo e botan fora do seu fogar a lingua dos seus pais e avós. Queren perder a conciencia do noso existir. Tamén poden olvidar o mesmo nome de Galicia. Sin embargo, sempre quedará un alento de Salvador en esta América que aínda garda o baúl de ouro, a clave da lealtade e que, cando sexa preciso, medrará como un xigante para poñer a Galicia en pé e devolverlle ao povo aquilo que parecía perdido. Por iso emocionámonos moito escoitar os nenos uruguayos da Escola Galicia cantando o himno galego na Praza de Galicia. Estes nenos serán quenes conserven ben alto o amor a unha terra que non conocen, pero que levan no seu corazón como un escabulario de fe. Estes nenos ben saben que a nosa terra é unha religión criada polo tempo, un alento salvador que os nenos uruguayos, coas súas batiñas brancas e moñas azuis, como os cores da nosa bandeira,
berraron dendo a outra esquina do Atlántico: desperta do teu sono, fogar de Breogán. É por iso importante que os que de verdad sentimos e queremos a Galicia, os que traballamos por ela, os que 100 veces 1000 sentimos os seus latexos, aprendamos esta verdade: que o corpo da nosa patria é forte e rexo, e que, como o Coliseo de Roma ou o Partenón de Atenas, desaparecerá cando desapareza o mundo. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido o fin porán. Muy lindo. Hai un camiño no ceo, hai un camiño de estrelas, e hai ao final un destino que o lonxe te espera. Levántate, peregrino, que horizonte clarexa, e homes, mulleres e críos seguen salvo a estela. E o corazón faga chamas, se a tua esperanza fraquea, e que a tua fe se de alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, esa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Esperanza flaquea, e que a tua fe se de alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, besa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, neste mes de Galicia temos ao outro lado do teléfono a un xornalista galego que está hoxe con nos sempre en Galicia. Ten publicadas unha chea de artigos sobre migración e varios libros dos que vamos a falar con el. Martín Fernández Vizoso, moi bons días e benvido a Sempre en Galicia. Hola, bons días. Un placer e sobre todo un orgullo participar no vosso programa. Martín, como é cando empezas a traballar e dar a conocer o mundo de migración? Bueno, eu son licenciado en Filoloxía Románica, en Filoloxía, digamos, de lenguas latinas e tal, e entón fun 10 anos profesor en Madrid. Pero o mundo da enseñanza non me gustaba e eu quería volver a Galicia e estar na terra, ¿no? E ingresei na Voz de Galicia no 1985 e durante 20 anos fun delegado da Voz de Galicia en Lalín e en Pontevedra. E logo, despois fun director de comunicación da Diputación de Pontevedra durante 15 anos. Na miña volta a Galicia vivía xusto enfrente do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento e aí empecé a ler toda a prensa da emigración, cerca das 300 publicacións que hai da prensa de emigración, e fun anotando as cuestións que me interesaban para a provincia de Lugo, para os meus intereses, digamos, que con vistas a publicalos, ¿no? E logo, deuse a casualidade de que tanto na Voz de Galicia como na Diputación de Pontevedra tuve a suerte de facer unha vintena de viaxes a Cuba, Argentina, Uruguai, sobre todo a Cuba, Argentina e Uruguai, ¿no? Eso conocí moita xente, establecí moitos contactos e iso deu un corpus extraordinario que unha vez que me xubilei empecé a publicar nunha serie en la Voz de Galicia todos os domingos, desde o ano 2015 ao 2024. E logo eso recollino nuevos libros que chamanse Memoria de Mariñáns, son 2 tomos, outro que se chama A Mariña en Cuba e outro Os Centros da Emigración Pontevedresa en Buenos Aires. É dicir, ao largo de toda a miña vida, por así decirlo, fun recopilando documentación para irla publicando e ir dando a conocer a emigración galega, sobre todo desde o aspecto personal. A min interésame menos a emigración de grandes cifras, de as tablas de población e cousas esas. Interésame moito máis as historias personales de Manuel Canaval, de don Manuel Albo, en fin, de todos os emigrantes non só relevantes, sino personas humildes e desconocidas en Galicia que tuveron unha gran importancia na nosa emigración. Por exemplo, don Ramón Cerdeiras, en Rocha, fundador de la democracia e, un periodista extraordinario. Ese foi, digamos, a miña dedicación durante prácticamente toda a vida ao tema da emigración. Martín, o noso programa escoitase tamén en Bos Aires. Tes un libro, Los outros centros de Pontevedra en Buenos Aires. Hubo máis dunha docena de centros pontevedreses en Bos Aires. Aquí temos 4. O Morgadanes, o Pontevedrés, o Valmiño e o Campo Lameiro. Conozco. Sí, claro, conozco, como non. Como se ve esos centros mirados dende Galicia?
Vamos a ver, eu teño claro que todos esos centros teñen, digamos, dous ámbitos. Dun lado, son a memoria de Galicia. Aí está recollido a fundación, por exemplo, o centro galego máis antigo do mundo, que, como sabes, é o centro de Montevideo, o centro galego de Montevideo. Por un lado, recollen a memoria de Galicia, do que fixeron os emigrantes por Galicia, das súas inquietudes, dos seus proxectos, dos seus anhelos, das súas ilusións de cando regresaban, das súas aportacións en escolas, en hospitales, en sitios para lavadoiros, carreteras, en fin, toda a aportación que fixo o mundo grande de Galicia. O sea que esos centros, por un lado, recollen son lugares da memoria de Galicia. Pero por outro lado, son tamén o que eu chamo territorio de futuro, porque non hai que olvidarse de que Galicia ten un potencial extraordinario en todos os centros. Neste momento, ten tantos centros galegos, Galicia, no mundo, como embajadas ten España. O que sucede que, claro, moitos desos centros están localizados en sitios concretos. Por exemplo, acabo de citar Morgadáns ou Valmiñor, o centro de Pontevedrés, na propia cidade de Montevideo, ou non che digo nada, en Buenos Aires. Pero numéricamente hai máis centros galegos esparcidos polo mundo que embajadas españolas. Volvo a repetir que, claro, esos centros a veces están focalizados en puntos concretos. Y claro, es un potencial extraordinario de contactos, de posibilidades de intercambio comercial, de relacións institucionales. É dicir, é un potencial de que eu creo que os poderes públicos galegos, a Xunta de Galicia, estás empezando a dar conta de todo eso e o está a cumplir. Eu, de todos modos, defendo e propugno todo eso porque creo que hoxe neste mundo globalizado no que vivimos, pois claro, hai empresas galegas, por exemplo, que están traballando en Panamá ou que están traballando na propia Argentina ou en Uruguai, por exemplo, na ampliación do porto de Montevideo participaron varias empresas galegas. Quero decir que eses centros galegos do mundo son territorios de futuro na medida en que poden contribuir decisivamente ao gran desarrollo económico, comercial, de intercambio de Galicia con eses países de acollida. Martín, que influencia tuveron nestos libros teus personas que capaces contacto con eles, como Núñez Seixas ou a nosa querida Pilar Cajiao ou Pilar Rojo, tuveron algunha influencia entre ustedes? Sí, bueno, vamos a ver, eu creo que a persona máis relevante as que acabas de citar en relación ao Uruguai, sin lugar a dudas, para min é tamén a miña querida Pilar Cajiao, unha referencia e unha persona respetadísima no tema da emigración uruguaya. Pero eu realmente, que teño contacto con todos eles e gardo boa relación personal e digamos, profesional, pero digamos que o meu tema, o meu traballo vai máis por outro lado. Eles van moito pola liña académica, por unha liña de un estudio da emigración como fenómeno histórico, dun estudio, digamos así, aséptico. A min eso non me interesa tanto como as historias humanas. A mí interésame a historia de Valentín García Sáenz, que era un señor de Mondoñedo, que escribiu varias novelas de tema nativista en Uruguai, que vivía en Melo. Interésame, por ejemplo, a Gordo Viejo Pancho. Interésame a historias de personas concretas, historias humanas, máis que personas concretas. Historias humanas non só notables da emigración e non só relevantes figuras políticas, sino, digamos, por así decirlo, personas humildes que nunhos casos ganaron, noutros casos perderon, noutros empataron, fracasaron, pero todos tuveron unha decisiva, digamos, unha impronta e unha solidaridade con Galicia extraordinaria, non? Martín, esas tristezas humanas que ti dices son desconocidas pola xente galega, polos galegos aí da terra? Sí, eu intento que non sea. Precisamente me dedico a eso por eso.
Precisamente me dedico a eso por eso, porque quero decir que hai moita xente que ten unha idea da emigración en moitos casos equivocada e noutras pois simplemente casi non lles interesa a xente joven, ¿no? Pero pois eu a min o que me interesa é decir, mire, a escola onde foron os seus fillos foron feitas por estos emigrantes, dos cuales este pasou isto, etcétera, etcétera, ¿no? Tírate conta, pois hai cousas tan desconocidas, incluso académicamente, que por poñerche un exemplo, que se non estaría falando todo o ano de temas de migración, ¿no? Pero, por poñerche un exemplo, como sabes, a Real Academia Galega da Lengua constituíuse en Cuba con unha asociación que se chamaba Asociación Iniciadora e Protectora de la Lengua Gallega. O presidente desa asociación iniciadora e protectora de la lengua gallega era un médico de Viveiro que se chamaba Ramón García Mon, que aparte de ser pues, galeguista e ter aparte de ter unha postura absolutamente positiva para a lengua galega, no ámbito privado era un señor que deixaba bastante que desear e foi asesinado por un rapaz, un xove emigrante, o que o estafou con un certificado para libralo da mili, do servicio militar. Entón, quero decir que eso é desconocido en Galicia. Desconocido. Como é, por exemplo, pues, figuras... Adiantro Itiño, por poñerse un exemplo, de Silleda, ou o ribadense Julio Casal, por falar solo de personas do Uruguai. Ou, sobre todo, Don Manuel Albo, como ti sabes, creador das urxencias, fundador das urxencias uruguayas, do Hospital de Socorros Mutuos, que ten unha avenida extraordinaria en Buenos Aires, en Montevideo. Este señor era un médico de Viveiro, que se marchou rapaciño para a emigración e que as pasou mal. A historia de José María Silva, o fotógrafo de Gardel, Pascual Freire, un artesano de Mondoñedo, que tuvo unha grandísima importancia e un gran éxito en Montevideo nos anos que viveu aí, ¿no? O fundador do Funfún, Augusto López. É dicir, quero dicir, interésame esa xente que as grandes estadísticas da emigración pasan por alto. Amigos, estamos falando con Martín Fernández Vizoso, xornalista galego interesado, moi interesado, pero tamén especialista en temas de emigración. Martín, fai uns días saliu do prelo El Viejo Pancho de Ribadeo a Vitala, pasando por Navia. Como foi o contacto con Pablo Rodríguez, con Vivín e ti para ser o mantendor da presentación dese libro? Sí. Bueno, eu son vello amigo de Vivín, son maior que el, son vello amigo e digamos que me ten así certo cariño e certo respeto e cosas desas, ¿no? E entón, cando decidiron en realidad facer este libro, como sabes, este é un libro que son 744 páxinas, no que participan diversas personalidades de Galicia e de Uruguai con colaboracións. En algún caso son colaboracións pues, pouco máis que dun saludo, pero noutras son traballos moi importantes sobre a figura do Viejo Pancho. Entón, un dos que colabora nese libro, son eu, con unha colaboración que é precisamente sobre a aportación, os galegos, digamos, que contribuíron decisivamente á identidade do Uruguai. Logo hai outros, como tú sabes, pues Susana Trelles, a bisneta do poeta, Ana Teresa Ayala, embajadora do Uruguai, Sergio Machín, director de Cultura de Canelones, Pilar Garciao, Carlos Zubillaga, o historiador voso e noso, porque é oriundo de Ribadeo, ¿no? E Gonzalo Conque, que foi o embajador cónsul do Uruguai en Compostela, Monterroso de Besa, despois do voso Patronato de Cultura Galega participan Eber Figueredo e Ana María Lorenzo, un académico da lengua galega como é Lourenzo Fernández Prieto, bueno, unha serie de personas que colaboramos con traballos que dan distintas ópticas do Viejo Pancho e que nos unimos a esta iniciativa civil, digamos, para recuperar a súa figura, poñela en valor e destacar a hermandad de Galicia con Uruguai e de Ribadeo con Uruguai. A miña colaboración, xa te digo, son 40 páxinas relativas a casi un libro. os nombres, as personas que
Sí, porque o libro ten 740, Claro, entonces claro. 40 son miñas, pero o libro é un tomo considerable que eu creo que se vai a convertir nunha especie de referencia inexcusable sobre a obra do Viejo Pancho, Claro. porque recupera documentos inéditos, porque fai estudios importantes, etcétera, non? Martín, e a xente preguntaba, quen é o vello Pancho? Que libro é Sí, este? bueno, aquí en Ribadeo realmente é conocido, pero o vello Pancho é unha persona que finalmente non ten ahora mismo a relevancia que merece. Como sabes, el naceu en Ribadeo a finales da mitad, no 1857, naceu en Ribadeo nunha casa na calle das Angustias onde se colocou unha plaza que dice aquí nació para no morir. Claro. El Viejo Pancho, ¿no? Claro. E morreu en Montevideo en 1924, ¿no? Él era fillo dun maestro asturiano que estaba en Ribadeo e dunha señora asturiana de Navia, por eso tiña gran relación con Navia, e por eso era grandísimo amigo de un gran intelectual galego que estuvo en Buenos Aires, que era Rafael Calzada, ¿no? Rafael Calzada. Él estudiou na escola de náutica de Ribadeo, fíxose perito e marchou a emigración, como tantos a finales do siglo XIX, ¿no? Primeiro viviu en Chivilcoy, logo foi soltala, ali casouse con unha muller que se chamaba Dolores Riceto, Lola, coa que tuvo 8 fillos, e marchou a Río Grande do Sur, volveu a Altala, e ali fundou varios periódicos, fíxose procurador, nacionalizouse, uruguayo en 1902, e foi diputado polo Partido Blanco. Outro día estivemos falando aquí en Sempre en Galicia precisamente con Susana Trelles, unha bisneta do vello Pancho. Falabas antes, Martín, de Carlos Zubillaga, o autor de Los Gallegos en el Uruguai. Nos teus viaxes en Montevideo, tuveches contacto con Carlos? Con Carlos Zubillaga? Sí. Sí, nos viaxes a Uruguai non, a Carlos Zubillaga conozco todos os seus libros e conozco de cando estuvo en Galicia nunha participación que tuvo no Consello de Cultura e na Academia Galega, pero ele está casado con unha neta dun emigrante ribadeo moi notable, que era José María Barreiro, e vamos, teño un conocimiento intelectual, aunque personal non. Martín, que che parece este traballo noso de Sempre en Galicia desde hai tantos anos, 74 anos? Que me vai parecer, eso eu empecé dicindo na miña partida neste programa, non só era un placer, sino que era un orgullo, pues que un orgullo para Galicia, un orgullo para Galicia o seu programa e un orgullo para o mundo, ¿no? Eu creo que é unha historia de resistencia, de defensa dunha personalidade conmovedora, porque foi contra viento e marea, aguantando, digamos, o facho do galeguismo de Galicia e dando lugar á cohesión dos galegos no Uruguai. Eu sempre digo unha cousa que iso é obvia, parece que non se verbaliza moito por aí, non? Non hai país no mundo máis galego que Uruguai. Ningún. Aunque cuantitativamente haxa moita máis emigración galega, por exemplo, en Argentina ou incluso en Cuba, cualitativamente en ningún lugar do mundo os galegos se implicaron tanto na sociedade uruguaya, na sociedade que tuveron como en Uruguai. Como ti sabes, os galegos fundaron aí outra CUTSA, os transportes colectivos, de don José Añón, e pusa a papeles uruguaya de don Manuel Carnaval, Manzanares, que deu traballo a todos os galegos, 87 tiendas que hubo por todo Uruguai, pero logo en todos os ámbitos, na cultura, na política, por exemplo, un tío que foi presidente do goberno español, Leopoldo Calvo Sotelo, foi o fundador da primeira logia masónica do Uruguai, non? Que era Adolfo Vázquez, ¿no? Na política hubo presidentes fillos de galegos, na cultura personalidades da talla de Julio Casal, de Zubillaga, que decías tú antes, ¿no? De Pedro Couceiro, na vida social, en fin. Quero dicir que os galegos participaron, organizaron os elementos claves do Uruguai, o transporte, a empresa da industria papelera, a distribución alimentaria, comercial, de aceites, de comida, de todo, e incluso na política, con lo cual, entonces,
todo eso tuvo reflejo no voso programa. E por Martín, eso, Martín, supoño que mañán é San Pedro, supoño que mañán estarás por Cangas, ¿no? Mañana estaré por Cangas y porque es San Pedro de Cangas, efectivamente. Sí, claro que sí. Sí. Martín, ¿Perdón? foi un placer falar contigo, ter esta conversa tan agradable, donde nos contaches un pouquiño de como se foi movendo o mundo alrededor dos galegos e os galegos alrededor do mundo. Moitísimas gracias polo teu tempo, un abrazo grande desde Montevideo e aquí te esperamos, que as portas abertas para cando teñas posibilidades de achegarse a esta parte do Río da Prata. Gracias, Martín. Espero ir en breve e agradezco moito esta participación, porque para min é un auténtico orgullo como galego participar no programa máis galego que eu gozo. Moitas gracias, Martín. Gracias. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero. Más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500. Teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival. Soriano 929. Teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Cando nas noites de luar caladas vía unha estrela polo ceo correr, decía miña nai coas maus direitas: Dios te guíe con ben, Dios te guíe con ben. Dende entón, cando vexo cun galego a terra deixa onde infeliz naceu, e achego buscan outras praias, digo: guíete Dios tamén, guíete Dios tamén, que aquel que deixa seu natal curruncho e fora dos seus eidos pon os pés, cando troca o seguro polo incerto, motivos ha de ter, motivos ha de ter. Preguntaille e diravos que sin rego o milleiral con lume sin cardés, sin erva o gando e sin traballo o home non se pode manter, non se pode manter. Diravos si que pouco canto gana pras arcas do señor e pras do rei. Fai un mes que non comen cousa quente os fillos e a muller, os fillos e a muller. Quen sodes vos chorosos miquitantes, ruís louvadores dun poder crudel, casalas de ouro dun esprito ceibe, agrillo arquerés, agrillo arquerés, que lle ofrecedes na nativa terra, aquel que a cruzar vai mares de fel, resignación con ela non se come, non lle basta a fe, non lle basta a fe, non lle basta a fe, non lle basta a fe.
Amigos, vamos agora cas novas de Galicia, porque entregáronse os galardóns da 15ª edición dos premios Rosalía de Castro. O obxectivo destes premios que outorga a Deputación da Coruña é recoñecer en memoria de Rosalía de Castro iniciativas, traballos recentes e traxectorias de persoas, colectivos ou entidades comprometidas coa promoción e dignificación da lingua galega. A cerimonia de entrega efectuouse no fin de semana pasado no Circo de Artesáns da Coruña. Na categoría A, para persoas, a gañadora foi a escritora, sociolingüista, política e profesora Pilar García Negro. Na categoría B, para entidades, o Movemento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega. E na categoría C, para iniciativas de dinamización para a poboación de menor idade, foi premiado o proxecto Aquí tamén se fala, promovido polo Instituto de Enseñanza Secundaria Rafael Dieste. Bueno, o Festival do Mundo Celta en Ortigueira. Ortigueira vibrou un ano máis o ritmo do Festival Internacional do Mundo Celta. Máis de 100.000 persoas achegáronse alí durante varios días deste mes de xullo para gozar da música, pero tamén da paisaxe e da gastronomía dunha vila que conseguiu converterse en referente internacional do folk. O tradicional desfile das nacións celtas, encabezado polos gaiteiros da banda de Ortigueira, percorreu as rúas da vila e 8 grupos máis seguíronos no seu percorrido sonoro e festivo. Bueno, tamén se entregaron as medallas de Galicia 2024. O Museo Centro Gaiás da Cidade da Cultura de Galicia, en Santiago de Compostela, acolleu o pasado 24 de xullo a cerimonia de entrega das medallas de ouro da Galiza, a máxima distinción que outorga a Comunidade Autónoma Galega, que nesta edición quixo recoñecer a un sector cada vez máis estratégico, como o definiu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. E premiaron o actor Luís Tosar, a produtora Zaza Ceballos e a Academia Galega do Audiovisual. O xefe do goberno galego sinalou: este ano quixemos recoñecer a traxectoria do audiovisual galego. A Xunta de Galicia intentou sempre apoiar este sector, que, ademais, desde o punto de vista económico, é cada vez máis potente. A exposición Cines de Pontevedra recolle a memoria dos cinemas. O Pazo Provincial da Deputación de Pontevedra acolle ata o 30 de agosto esta mostra que recupera a memoria das salas de cine da provincia, con materiais e documentación que dan a dimensión da importancia social e cultural que tiña ir ao cine, a principal forma de ocio e tamén a máis barata. Ademais dos restos materiais das bellas salas e dos documentos de arquivo, a exposición inclúe tamén un documental que recolle os testemunhos e recordos de persoas que viviron o esplendor destas salas previo á chegada da televisión, memorias e vivencias persoais recollidas en colaboración cos concellos e centros de persoas maiores da provincia de Pontevedra, que participaron cubrindo máis de 500 enquisas e mantendo conversas sobre os seus recordos do cine. Tras o seu período no Pazo Provincial, a mostra percorrerá os concellos da provincia de Pontevedra. Bueno, vamos con outra noticia esta, enviada por Xosé María Monterroso de Besa, que, como decía Martín Fernández Vizoso, tamén forma parte do libro ese del viejo Pancho. E forma parte da audición, porque claro, sempre colabora con nós. Por suposto. É un artigo da Voz de Galicia de Miguel Anxo Murado, que di así: dende hai xa moitos anos, máis de 25 xa, que pertenzo a esa numerosa sección do pobo galego que non reside en Galicia e que vive a través do recordo e a visita. Para o que marcha, Galicia convértese nun parente que, cando imos ver, nos conta como mudaron as cousas para mellor e para peor. Aquel monte ardeu, cada vez hai menos nenos.
As aldeas vanse despoboando. En cambio a estrada está agora mellor. E o tren tarda tamén agora menos. Nos últimos 20 anos Galicia cambiou moito e ao mesmo tempo permaneceu igual a si mesma, porque o que cambia raramente é o esencial. A poboación faise máis bella, pero Galicia foi sempre o país dos defuntos, a terra na fronteira do alén. Nestes últimos 20 anos, Galicia afianzouse como un referente turístico e agora máis unha terra de inmigración que de emigración. Mais isto, en certo modo, é volver o que xa foi na Idade Media, o final dun camiño. Penso que todo é cíclico e que todo regresa, aínda que sexa co disfrace da novidade. Como dicía o tango, 20 anos non son nada. Precioso artigo, precioso artículo. Vamos a escoitar Lonxana, terra miña. Lonxana, terra miña, baixo teu ceo, baixo teu ceo. Quero morrer un día co teu acougo nese chanledo. Eu vi o canto douro das túas campás que moito lembro. Non sei se o contemplarte o regresar. Sabrei rir ou chorar. Silencio da miña aldea que só se creba coa serenata dun ardente romeiro baixo unha doce lúa de prata. En un balcón frolido oíse o marmurio dun xuramento que a brisa levou como ao rumor doutras coitas de amor. Sempre está no balcón coa súa frol e seu sol. Ti non estás, faltas ti, meu amor. Lonxana, terra miña dos meus amores, como te nome en mil noites en sono coas pupilas cheas de asombro. Di estreliña miña que non son vans miñas esperanzas. Ben sabes ti que cedo e de volver ao meu vello querer. Bonita canción de Cristina Fernández, Lonxana, terra miña, un tango precioso. Francis, vamos ás novas da colectividade neste mes de Galicia. Neste mes, e precisamente no día de hoxe, 28, ás 10:30, teremos o acto na Praza Galicia ante o monumento a Rosalía de Castro, que rematará coa colocación dunha placa da Federación de Asociaciones Galegas polos 300 anos da Fundación de Montevideo. Que ben. Logo camiñarase ata a Catedral Metropolitana para a celebración da misa en galego. E nas novas do patronato temos que dicir tamén que hoxe, domingo 28, ás 12:30, teremos, como dixemos, a misa en galego na Catedral, oficiada polo pai Juan González, misa que o patronato ven realizando todos os anos desde a década dos 60, e que non só ten un senso religioso, sino que tamén ten unha maneira de reivindicar
o noso idioma, de reivindicar a lingua galega en Na todos liturxia. os ámbitos. E entón, tamén no ámbito da celebración da misa. Despois de hoxe temos... Eso vai ser ás 12:30, non? Eso, Hoxe, 12:30, hoxe. 12:30 na Catedral de Montevideo, esperámoslos a todos. E o sábado 3 de agosto, o vindeiro sábado, teremos a exposición na nosa sede social das obras que fixeron os nenos de quinto e sexto ano da Escola Galicia. Que ben. Nené foi, contoulles un conto, despois o obradoiro de óleo dirixiunos para facer os traballos dos debuxos e vamos facer a exposición da esta actividade conxunta dos obradoiros de óleo e de contacontos o vindeiro sábado ás 15 horas, que van a vir os nenos coa familia, non? Sí, que vayan todos, porque dalle ilusión aos nenos, verdad? E traballaron moito, Claro. según teño entendido, puxeron toda a súa vontade e traballaron moitísimo. Están todos, pois, invitados o sábado vindeiro sábado, o patronato ás 15 horas. Son nenos de quinto e sexto, Son non? nenos de quinto e sexto nesta oportunidade. Despois virán os restos claro. das clases. Claro. E tamén temos que dicir que no ciclo de cine Mestre Mateo, o sábado 10 de agosto ás 4 da tarde será a exhibición na nosa sede social da película Fatum. Vai moita xente, sí. Sí. Na primeira exhibición foi moita xente, máis da que pensamos, porque fixo frío, foi unha tarde fría. Este film é do ano 23, é un film novo, é interpretado justamente polo premiado coa Medalla de Galicia, co actor Luis Tosar. Así que teremos a oportunidade de ver unha medalla de ouro da Galicia. Por agora, esos son as actividades que temos programadas. Sabe o que che pediría, Francis? Que me volvas a repetir horas e días, viste? Porque para que a xente lle quede claro. Hoxe, domingo 28, Exacto. 10:30, acto na Praza Galicia. E ás 12:30, misa na Catedral Metropolitana. Perfecto. Oficiada polo pai Juan González. Misa en galego, que todos os galegos temos que concorrer. Despois temos o sábado próximo, o sábado 3 de agosto, ás 15 horas, a exposición dos debuxos que fixeron os nenos da Escola Galicia. E o sábado 10 de agosto, o da outra semana, teremos a exhibición da película Fatum na nosa sede social ás 4 da tarde. Bueno, vamos ao tema musical, xa temos todo sabido. La bandeira. La bandeira que no río fou pasar roupa nas pedras. Mentres pensas as tuas cousas, tamén torces e refregas. Mentres pensas as tuas cousas, tamén torces e refregas. Lavas tecidos, sedores, suores, mágoas e penas, as cores brancas, azuis e vermellas. Para que luzan as cores brancas, azuis e vermellas. Lavandeiras de lavare os silencios que hai nas verbas, aquelas onde se as mentiras e as ofensas, as que dan o veleno por detrás da súa apariencia. La bandeiriña mollada desde os pés de ca cabeza, cuida con secarte ao sol mentres que tendes na herba. Cuida con secarte ao sol mentres que tendes na herba. Canta no teu lavadoiro la mentres no ceo quenta, con palabriñas de
males arreda con palabriñas de amor, das que dos males arreda. Que o río nas súas augas o mar maior se entrega ata que daré luídos na escuma branca da xerfa esmaga dos contrarrochas ata pousaren na area. Vamos ao noso curruncho de hoxe. Escoiten ben, miren que cousa bonita. Cala, cala a boca, dicían os homes. Pero as mulleres non calaban. Unha que non calou foi precisamente Manuela Barreiro Pico. Aínda que os homes empeñáronse históricamente en apagar a súa voz, as mulleres de Galicia nunca ficaron caladas, e a nosa historia está construída a través do esforzo de mulleres que tiraron da nosa historia, da nosa arte e da nosa cultura, sen obter nin o recoñecemento, nin a lembranza que con menor esforzo obtiveron os homes. Grandes heroínas da nosa literatura, da nosa arte, da nosa ciencia, enchen as páxinas da historia de galega, esquecida moitas veces polos libros de texto. Do mesmo xeito que en silencio as nosas nais e aboas cargaron sobre as súas costas o peso dos traballos do fogar, da labranza ou da casa enteira cando os homes estaban no mar ou lonxe da terra. Moitas mulleres do noso país cambiaron a historia a través dos libros, das ciencias ou das artes. Neste mes de seu nacemento lembramos a Manuela Barreiro Pico, nada o 5 de xullo de 1877 en Viveiro, provincia de Lugo. Filla e neta de mestres, a súa infancia, na que sobresaiu como alumna e gran lectora, estivo marcada pola actividade profesional do seu pai e do seu avó materno, que foron destacados docentes. Sendo nena, o pai de Manuela foi trasladado de Viveiro a Ribadeo, polo que casi toda a súa vida transcorreu nesta cidade. Acadou o título de bacharelato no Instituto de Lugo en 1895. Ata esta data non consta que ningunha outra muller galega o fixese, sendo pois Manuela a primeira bacharel galega. Para poder ingresar na universidade, tuvo que solicitar numerosos permisos, pois as mulleres non puideron facelo ata que se promulgou o decreto de 1910 que o autorizou, mentras que os homes non tiñan ningún tipo de problema. Manuela foi a primeira muller matriculada na Universidade de Santiago de Compostela no ano 1896. Se ben temos lido e oído falar das irmás Elisa e Jimena Fernández de la Vega como as primeiras universitarias, temos que aclarar que elas só o foron desde que saiu o citado decreto, que permitiu ás mulleres matricularse libremente na universidade. Daquela, a oposición á presenza das mulleres nas aulas universitarias era mayoritaria. Na revista española La Farmacia Moderna do 5 de febreiro de 1897 podemos ler un comentario sobre o tema. Pierden el tiempo, el dinero y algo más, que siempre constituyó la mejor aureola de las damas, las familias que tienen el mal gusto de dedicar a sus hijas al manejo del bisturí o a los trabajos de laboratorio. Xunto con seu pai, cursou unha petición ao director xeral de Instrucción Pública para obter o título e exercer a profesión ao rematar os estudos. A petición foi estimada. Se le autoriza la matrícula libre en cuanto que los catedráticos respondan del orden de las clases. Bueno, Manuela foi a primeira licenciada en farmacia en Galicia e a sétima de España, no ano 1900. No xornal El Eco de Santiago, que recolleu a nova, felicitarona polo bo expediente e polo triunfo do feminismo, comentario que non deixa de chamar a atención nesa época. Pois miren vostedes, para exercer a profesión de farmacéutica, e de novo por ser muller, tivo que solicitar un novo permiso en 1901 ao Ministerio de Instrucción Pública e Bellas Artes para que se lle reconocese ese dereito.
abriu a súa farmacia en Ribadeo no ano 1901 e o feito foi noticia de portada en numerosos medios de prensa galegos. Púxolle o nome de Farmacia Moderna, un nome comercial, de moda naqueles días, pero que tamén semella a réplica o comentario despectivo feito pola revista La Farmacia Moderna no ano no que Manuela se matriculou na universidade. A farmacia era coñecida en Ribadeo como a das Piconas, porque a súa irmán Emilia estaba frecuentemente con ela e polo seu apelido Pico. Manuela morreu en Madrid o 29 de xaneiro de 1953, sendo unha pioneira da loita dos dereitos das mulleres e en abrir camiño nos estudos universitarios. Bueno, pois xa saben algo máis da historia da nosa terra, da nosa Galicia. Das nosas mulleres. Galicia, terra nosa, que triste estou lonxe de ti. Galicia, que bonita son as túas festas, que mozas e garridas en amor a velas queren como naide. Son agarimosas, divino tesoro desa terra nosa. Galicia, terra querida, terra de labregos, cada corredo irá túa, mil secretos ten de amores, querrías de maravilla. Amigos, foi todo por hoxe, feliz semana, volvemos o vindeiro domingo, xa metidos no mes de agosto, mes das Marías. Hasta o vindeiro domingo, amigos. Ata o domingo. Todo mundo a ti che envidia, tanto estou lonxe de ti, terra meiga, terra xebre, mil recordos me acompañan, pensando que Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.